Oiches iso, Manola? A túa sobrinha e a túa nora montan un bar para que non vai a xente. A xente sí, pero ti non. Queren facer de min un apestado, o paria do Portiño. Pois vaislle dicir a esas lerchas, que Cabanés non deixa que se pisen os seus dereitos. Son unha persoa, teño sentimentos. Ese negocio montaron para que vai a xente de fora, non para que vai a xente da vila. Por que non o montaran aquí? Iso dixo eu. E se non entenden iso, van a entender o expediente, que lles vai meter Prudencio, o meu curmán, que para iso é inspector de consumo. Xa sabía eu que isto non había saír ben, Así que agora esas candongas non se lles ocorre nada mellor que desprezar os veciños. Pois ti non deberías deixar de ir por ali. A ver quen van pensar esas que son. Manola, és unha flor no medio dun cortello. Ti sí que lle sabes falar a unha muller, Cabanés.